Novembro. Chega o frío. A chuvia. Perfecto para ver cousas boas na tele. Construyó ventanas que sirvan para saltar los demás. Hai tanto soul como para acabar a arrastras. We wanna give it to you, we wanna take ya. We wanna give it to you real bad. We wanna give it to you, but you gotta want it, gonna give it to you. We wanna give it to you. Way up when I see you, I know I must be dreaming, 'cause I've been lonely so long. Oh, so long. E haberá moito atasco se xuntamos unha gaita galega cunha escocesa? Pois non. E que cando veñen artistas de fora, flipan. Es nuestra primera vez en Galicia. ¡Nos encanta! Algún ata está disposto a perder a dignidade. ¿Qué tengo que hacer? ¿Tengo que despelotarme? Stay forever. E que pasa cando descubres a realidade da Unión Europea? A Unión Monetaria para poder paliar os gastos da súa reunificación. A ver, facendo de Europa unha unidade económica, reparte entre todos o peso da súa recuperación. A Unión Europea paga as facturas da Unión Alemana. É perfecto. Que filla de puta. Benvido ao euroescepticismo. Tendendo dende o sur-leste na camp, pasando polo centro por Bankia, ata chegar ao noroeste, a Caixa Nova e a Caixa Galicia. Dime, dime. Pepe, tío, ¿qué? Vale. E onde se pode ver todo isto en novembro? Por suposto, en Tolemias. Sí, en R.